facernos un pouquiño na redacción. Hoxe estamos grabando un pouco tarde porque a verdade é que tivemos a mañá liada. Vedes aí a Xever Picallo. E vedes aí a Alba. A ver, colle a cámara a Xever para que se vexa ben a Alba. A ver, Alba, xa estás aí, eh? Hola. Teño este ollo todo encarnado. A ver, a ver. Da alerxia. Oh. Oi, sí. Pero iso non será pola tristura que tes. Sí, de que marche Carmen. Claro. Pero tamén está triste por outra cousa. A ver, sí. Pero, a ver, confesa, por que estás triste? Porque pasades de nós polas redes sociais. Mirade como di, eh? Con esa voz de tristura íntima e fonda. Ale, veña, aplicando. Queremos facer un chamamento porque queremos que comentades nos estados de Facebook que poñemos que últimamente pasades de nós. Levades uns días. Sí. E queremos que lle deades gústame aos nosos vídeos e que vos suscribades. Sei que o de suscribirse dá máis preguiza, pero hai que facelo. Sí. Seguro que xa están avisados. Bueno, pois pues, hoxe, si sí, nada, que hoxe vai o vídeo así un pouquiño máis diferente. Digo porque case sempre empezamos tarde e podedes vos preguntar que facedes dende a mañá. Entón, pois, realmente na mañá estamos aí sentados no ordenador, sí. Verdade? Hai pouca cousa que contar. E ata que empezamos o directo, pois as cousas non empezan a animarse un pouquiño máis. Pero bueno, está, non podo avanzar máis porque poden escoitar nos oídos que non deberían, pero esta semana hai de ter un contido interesante. Deses que vos gustan, cotilleo. Sí, cotilleo. Que sabemos que é o que máis vos gusta. Esta semana vai haber cotilleo. Bueno, pois, nada, que continuedes aí seguíndonos, se pode ser un pouquiño máis, suscribíndovos a canle de YouTube e contestando as preguntas en Facebook. Iso. Veña, animadevos. Ata logo. Chao.